Comenta por aí Olga que o tema este do tempo real e tempo emocional que o escoita varias veces e que non o dá entendido. E comentaba eu que falar do tempo é en sí moi complicado. Eu que levo moito tempo lendo a Vicente Risco, pois máis dun ano, a súa obra en castellano, que é máis abundante, ensaios que fun buscando por aí en sitios de segunda man, teño libros moi chulos, algunha primeira edición que é unha maravilla. Hai un libro de Risco que é el libro de las horas, que está, que se pode descargar na web da Fundación en digital, que é maravilloso, que o mesmo Risco nos di que é esa escolma dos seus relatos entre o 39 e o 50 ou 51, por aí, que el quixo deixar para deixarnos o seu pensamento. Ten referencias ao tempo que teñen moito ese punto filosófico. A min gústame moito Risco. Paréceme que foi un home moi erudito e que se tes, como a min, chegas ás lecturas de Risco e ti xa traes en ti lecturas que o propio Risco tiña, sí? Todas esas lecturas da teosofía e todas esas filosofías orientais, xa o ves, non? Como que ti les a Risco e dis, está falando de cousas que a mí me gustan e xa me interesaron. Ten un relato que é El collar de las horas, que a min levoume moito a talo, e se volvo sobre del, cóstame moito a talo. Pero que ten moito máis contido que pode parecer. E vou tentar explicar, para ver ao mesmo tempo, a roda infinita que é falar do tempo desde o punto de vista filosófico. Non o leo todo, Por exemplo, di el, las horas caen en el fondo del pozo de donde nadie puede sacarlas. Duelen los brazos de tirar por la cadena. É dicir, o paso do tempo caen no pozo de onde non podes sacalas, ti non podes volver ao pasado. Doen os brazos de tirar da cadea. Eu aquí, a miña interpretación, esa dor ten que ver coa saudade, pero seguramente, sobre todo, coa culpa e o arrepentimento. É moi existencialista, porque esa idea de que caen no fondo do pozo onde ninguén as pode sacar é esa conexión que neste caso Risco, non? Que as persoas temos coa finitude, coa nosa propia finitude, moi existencialista. E di, se dá cuerda al reloj. Para min aquí está o presente, o agora. E el reloj sufre colapsos sucesivos cada vez máis prolongados. Como el describe ese paso do tempo, e diría eu tamén esa desconexión, non? Mais, bueno, aquí supoño que teríamos que pensar, pois non sei, se podía mesmo falar de saúde. Mais, como eu a Risco vexo moi filósofo, eu diría que eses colapsos, que é que o reloj pare, ten que ver moito máis, seguramente, con un punto máis psicolóxico e máis existencial, non? Cada vez máis che pasa que desconectas. A parte que ten outros relatos que me fan crer que el conectaba moito con esta idea do agora e do vivilo e tomar as mellores decisións, non? Esa idea aristotélica do acto, ou esa idea de Tomás de Aquino, non? Da existencia.
Aquí é onde entra esa idea da roda infinita, cando queres falar do tempo, escribiu Vicente Risco. Las horas no son pasos de una aguja giratoria por delante de los números romanos. Las horas son, según los poetas, las cuentas de un collar. Di que o fío é o ánimo e as contas son as horas. E compara cun rosario. Talmente un rosario é un colar de contas, que ademais vírase. Para rezar, para ir contando, hai que viralo. Fío ánimo, contas horas. Que son as contas? Escribiu Risco. Las cuentas son ideas, son temas, son observaciones, son vivencias, son experiencias, son deseos, son gustos e disgustos. E máis abaixo, por eso que é un pouco tolemia, volve sobre desta idea e di: las ideas, los temas, las observaciones, las vivencias, las experiencias, los deseos, los gustos, los disgustos son las cosas que son todas las cosas. Logo, as contas son as horas. Logo, as horas son as cousas que son todas as cousas. Esas vivencias, esas observacións, esas ideas, eses desexos, justos e disgustos, son todas as cousas. Se quero facer un paralelismo coa idea aristotélica, para min, se o fío é o ánimo, sería esa potencia, sería a esencia, que diría Tomás de Aquino. Se as contas son as horas, para min, que isto estou no dicindo eu, sería o acto. E o acto é a existencia, que diría Tomás de Aquino, logo o acto é todas as cousas. É aquelo que ti podes ter no presente. Unha idea, un desexo, un gusto, un disgusto, unha observación. Agora, no presente, que podes actuar. Pero sí que falar do tempo é moito lemia, mas sempre é un pensamento, é un grande exercicio mental, na miña opinión. E di unha cousa que me parece tamén moi existencialista, sí, no final do relato, que é: las vueltas del collar gastan el hilo, las vueltas del reloj gastan las horas, las vueltas de las horas gastan el ánimo. Pero o fío era o ánimo, o que nos di na primeira frase, que é las vueltas del collar gastan el hilo, vólvenolo dicir despois, que as voltas das horas gastan o ánimo. Sí? Está bastante interesante. E di, hai que reponer el hilo hilando la voluntad. Pero la voluntad no es más que un sustitutivo. Aquel fío que sería o ánimo, cando rompe, hai que fiar vontade. Mais a vontade é un sustitutivo. E eu entendo moi claro que o ánimo é máis un estado teu, e a vontade sempre leva un pouco aí esta idea de esforzo, non? É un sustitutivo. Eu diría que o estado de ánimo, non? De querer tremar desas cousas que son todas as cousas, iso é o que deberíamos acadar. Mas cando non o acadamos, poderíamos fiar vontade. Podíanos dar para pensar. É un bo relato para pensar en moitas cousas. Eu creo que Risco aquí falaba o mellor desde certo cansazo da vida, non?
aqueles tempos, despois da guerra, dos pesares, non? Esa idea de que pesan as cadeas por aquelas horas que xa van no pozo. Pois ao mellor os pesares, a culpa, o arrepentimento. Non sei, é un relato moi pequeno, pero que hai que ler e reler e que é moi risco, moi risco.